Nada, bo día a todos. Gracias por vir, sobre todo os da selección, que a verdade é que moitos vindes desde moi lonxe. E agradezo moito o esforzo para que estechades aquí nesta xornada. A verdade é que estexamos hoxe aquí tanta xente é unha mostra moi evidente do que Dani supuxo para este deporte. A xente que levades moito máis tempo no mundo do gaélico sabedes o que Dani supuxo para este deporte, máis que a min. A verdade é que se todos tivésemos o seu nivel de implicación, seguramente este deporte aquí na Galiza sería moito máis grande e tería moita máis pegada. É moi gratificante ver aquí tanto xente que compartistes vestiario con el como xente que o tivestedes en fronte como rival. Estades compañeiros de Keltoy que estivestedes con el desde o principio. Tamén compañeiros que non coincidistedes con el, pero que seguramente vos facedes unha idea do que supuxo para este equipo. Tamén estades compañeiros de Grovias que coincidistedes con el no campo e outros como Jordi ou Saúl, que empezastedes a vir cando el xa estaba enfermo e comprobastedes que a pesar da súa enfermidade pois facía todo o posible para estar no día a día do equipo, para vir a adestrar e aportar en todo o que puidera. E tamén pois estades xente de outros equipos que o tivestedes en fronte durante moitos anos e, bueno, sabíades do seu compromiso con Keltoy, con Grovias e con este deporte. Na Guarda este ano tivemos a Dani moi presente, sobre todo grazas á súa familia e ás súas amizades, que a través da iniciativa de Un Sorriso que ilumine o mundo, pois fixeron moitas iniciativas para recaudar fondos para a loita contra o cancro de páncreas. E, bueno, desde Keltoy e Grovias sacamos a iniciativa das camisolas de homenaxe a Dani para recaudar fondos para a investigación do cancro de páncreas. Unha iniciativa que a verdade que tivo moi boa acollida e que tamén demostrou pois a pegada de Dani. Vendémoslle amizades súas, aos compañeiros, a profesores que tivo aquí no Instituto da Sangriña. E incluso tamén mandamos camisolas fora da Galiza, mandamos a Euskadi, mandamos a Cataluña, a Andalucía e a moitos máis sitios. Por parte de Grovias e de Keltoy, pois seguiremos homenaxeando a Dani das dúas mellores maneiras que creemos posible. Unha é seguir practicando este deporte, que Grovias e Keltoy sigan existindo durante moitos anos, e por outra banda, pois seguir contribuindo á iniciativa dun sorriso que ilumine o mundo para, como dixo el, que o diagnóstico da súa enfermidade non sexa unha condea a morte, senón unha loita pola vida. Obrigado. Bueno, solo voy a decir algo breve, ya que Maco ya dijo gran parte de lo que sentimos y de lo que ha significado de Dani. Este año el club hace 10 años y siempre Dani era la persona, los que lleváis más tiempo, que siempre nos recordaba cuándo era el cumpleaños, porque también la gente no se acordaba cuando se firmó, y era siempre todos los años. Y este año me tocó a mí ir hasta las cartas, buscar cuándo era el cumpleaños del aniversario de Keltoy, pues sabía que eran 10 años. Y son esos pequeños detalles en los que uno echa de menos a Dani, ¿no? Son estas cosas que él estaba pendiente y siempre nos recordaba. Y nosotros nos toca devolverle ese recuerdo para siempre y venir aquí todos los años y seguir colaborando en la iniciativa que él impulsó. Entonces, la idea es que estemos aquí juntos e intentemos iluminar con un sorriso este mundo, luchemos contra el cáncer de páncreas, que no solo se lleva a Dani, sino a mucha gente, ¿vale? Entonces, disfrutad del partido y acordaros un poquito de Dani y de su lucha. Unha conmemorativa desta xornada, na que tamén, bueno, indicamos a cantidade que conseguimos recaudar este ano coas camisolas, que a verdade é que é unha cantidade bastante humilde, pero bueno, con cada pequena aportación, pois seguramente algún día conseguiremos que o diagnóstico desta enfermedade, pois para cada persoa que teña que afrontala, teña opcións de curarse, de recuperarse e de seguir disfrutando da vida.
Entón, bueno, este ano a iniciativa empezamos creo que foi en maio, e, bueno, simplemente nos meses, pois, bueno, conseguimos recaudar a cantidad de 1.890 euros, que a verdade parece unha cantidad pequena, pero, bueno, por unha iniciativa tan humilde como as camisolas, creo que representa moito, e agardo, bueno, pois que estas camisolas, esta iniciativa dure moitos anos e podamos seguir contribuindo a esta iniciativa e a loitar contra o cancro de Cangas. Entón, bueno, isto para ti, José. Bueno, en primer lugar, daros las gracias por estar aquí, algúns desde bastante lonxe, e entonces, bueno, vos podeis imaginar un pai que perde un fillo, pois é moi importante. Simplemente, o que dicía los compañeros cando se despedía, moitas gracias, que seáis moi felices, e pedía a todos que foran felices, que disfrutéis da vida, que disfrutéis deste deporte, e bo Nadal a todos.